Que avaliación fai o Goberno local do Plan de Normalización Lingüística e do Consello Local da Lingua? Pois unha valoración positiva. Facemos unha valoración positiva de ambas cuestións. Pois realmente recoñézolle, señor concelleiro, que hai que ser moi atrevido para valorar positivamente a nada, o que non existe. Antonte cumpríronse 4 anos dende a aprobación da Ordenación Municipal Reguladora do uso da lingua galega no Concello da Coruña. Por iso, para o BNG, este pleno parecíanos unha moi boa oportunidade para facer a avaliación. Se o Concello da Coruña conta a día de hoxe con esta ordenanza, foi por impulso do BNG e polo apoio dos grupos municipais presentes aquí no mandato anterior, co único voto en contra do Partido Popular, o partido que decidiu votar non a calquera avance no uso do galego dende o ano 2009 en que retornaron ao goberno da Xunta. Naquel pleno, o portavoz do goberno local, o señor Laje, afirmou textualmente que o goberno de Inés Rei cumpre os seus compromisos. Mais semella que pasou o día, pasou a romaría e o goberno de Inés Rei preferiu seguir instalado na política do eslogan mediático e incumprir os compromisos que conlevaba a aprobación da ordenanza de normalización. Nomeadamente, 2. Constituir o Consello Local da Lingua e aprobar o plan de normalización. E 4 anos despois, nin temos un, nin temos outro. E polo visto vostede, señor concelleiro, señor Castro, isto é o que avalía positivamente, que non o teñamos. Se o Concello da Coruña non ten desenvolvido a día de hoxe a ordenanza de normalización ao longo de 4 anos, a responsabilidade é única e exclusiva deste goberno local.